Vale.
Buenas tardes a todos. Vamos a abrir a sesión del pleno extraordinario que vamos a celebrar hoxe. Son as 7:10 da tarde. Tiñámoslo convocado para as 10, pero, bueno, por motivo de montar o tema da megafonía da grabación. Para 7. Para 7, non? Que dixen, pas? Para 7. Bueno, temos 3 puntos no orden do día. O primeiro punto é a aprobación das actas dos plenos celebradas nas seguintes datas: 17 de outubro do 2019, sesión ordinaria, e 24 de outubro de 2019, sesión extraordinaria e urxente. Non sei se queredes comentar algo. Todos de acordo, Emma? Sí. Bueno, pois entón votamos. Votos a favor? Se aproba por unanimidade. Segunda proposta, proposta número 2019 G006/00776, aprobación inicial do orzamento xeral do Concello de Miño, fixación do límite máximo de gasto non financeiro e aprobación do cadro de persoal para o exercicio 2019. Les ti a primeira parte e a segunda, que é moi... Proposta de alcaldía ao pleno da corporación. Asunto: aprobación do orzamento xeral do Concello de Miño para o exercicio 2019. Finalizados os trámites de elaboración do expediente do orzamento xeral deste Concello para o exercicio 2019, procedeuse por esta alcaldía a súa formación definitiva. O orzamento xeral preséntase nivelado, ascendendo no estado de ingresos a un total de 6.831.784 euros con 97 céntimos e no seu estado de gastos a un total de 6.831.784 euros con 97 céntimos. O orzamento xeral definitivamente aprobado, formado, contén toda a documentación exixida polo Real Decreto Legislativo 2/2004, do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. Así, acompáñase aos estados de gastos e ingresos os seguintes documentos: memoria da alcaldía explicativa do seu contido e das principais modificacións que presenta en relación co vixente, bases de execución para permitir un mellor desenvolvemento do orzamento, anexo do persoal da entidade, anexo dos investimentos a realizar no exercicio, estado de previsión de movementos e situación da débeda, anexo de beneficios fiscais aplicados aos tributos locais, anexo con información sobre axudas recibidas da comunidade autónoma en materia de gasto social, liquidación do exercicio 2017 e liquidación, avance sería do liquidación do exercicio 2018. Neste caso ya está. Informe económico financeiro no que se expoñen as bases utilizadas para a avaliación dos ingresos e das operacións de crédito previstas e a suficiencia dos créditos para atender o cumprimento das obrigas exixibles e dos gastos de funcionamento dos servizos e, en consecuencia, a efectiva nivelación do orzamento. Informe sobre a avaliación do cumprimento dos obxectivos de estabilidade orzamentaria, regra do gasto e débeda. E, finalmente, informe de intervención. Segundo informe asinado pola intervención municipal, o orzamento xeral cumpre o obxectivo de estabilidade orzamentaria e o obxectivo da regra de gasto, debendo fixarse o límite de gasto non financiero para este exercicio en 6.617.173 euros con 40 céntimos. Acompáñase así mesmo ao orzamento xeral a plantilla de persoal, instrumento necesario para desenvolver a oferta de emprego público deste Concello. En base a todo o exposto anteriormente e considerando o procedimento e o órgano competente para aprobar o expediente de orzamento xeral, esta alcaldía presidencia propón ao pleno desta corporación, previo ditame da Comisión Informativa de Facenda e Contas, a adopción do seguinte acordo. Primeiro. Gracias. Primeiro, fixar o límite máximo do gasto non financeiro para o exercicio 2019 en 6.617.173,40 euros, e en coherencia co mesmo aprobar inicialmente o orzamento xeral do Concello de Miño para o exercicio 2019, quedando fixada a cuantía no seu estado de ingresos en 6.831.784 euros e 97 céntimos, e a mesma cuantía no estado de gastos, imputando a cada un dos capítulos as seguintes cantidades. Estado de ingresos, non vou ler as partidas en detalle, se queredes as leo.
O total de ingresos correntes son 6.275.655,20, o total de ingresos de capital 556.129,77, que fai o total de ingresos de 6.831.184,97. E o estado de gastos, con un total de gastos correntes de 6.028.426,66, total de gastos de capital 803.358,31, total de gastos 6.831.784,97. Segundo, aprobar a plantilla do persoal do Concello en coherencia ca mesma en cumprimento do artigo 103 bis da Lei 7/85 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, a masa salarial do persoal laboral deste Concello por importe total de 358.222,89 euros, debendo proceder á publicación desta magnitude nos termos establecidos polo apartado terceiro do citado precepto. Terceiro, que considerando que o orzamento definitivo se aproba con efectos de 1 de xaneiro e que os créditos nel incluídos teñen a consideración de créditos iniciais, así como que todas as modificacións e axustes efectuados sobre o orzamento prorrogado enténdese feitos sobre o orzamento definitivo, acordar que as seguintes modificacións sexan anuladas por terse incluídas nos créditos iniciais. En total, hai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 modificacións que se fixeron ao longo do ano, modificando partidas, sabedes que se fan trasvase partidas, cando en algunhas son insuficientes, como ahora este presuposto se entende que é con efectos de 1 de xaneiro, pois esas partidas modificativas xa están recollidas e, polo tanto, se anulan esas modificacións que se habían feito. Cuarto, que o orzamento xeral para o 2019 e a plantilla de persoal, unha vez aprobadas inicialmente polo Pleno e previo anuncio no Boletín Oficial da Provincia, se expoñan ao público por prazo de 15 días hábiles, a efectos de reclamacións. Quinto, que no suposto de que non se presenten reclamacións contra o presente acordo de aprobación provisional, o orzamento xeral e a plantilla de personal se considerarán definitivamente aprobados. En caso contrario, o Pleno disporá dun mes para resolvelas. Sexto, que unha vez aprobados definitivamente se proceda á publicación do orzamento resumido por capítulos e da plantilla no Boletín Oficial da Provincia, simultaneamente ao envío ao boletín e remitirase copia dos mesmos á Administración do Estado e da Comunidade Autónoma. Bueno, esta é a proposta. Entón, outro día, onte, tuvemos comisión informativa, estuvemos un pouco falando das magnitudes principais, un pouco da exposición de por que levamos este presuposto casi rematando o ano, non? Bueno, pois o que se pretende é precisamente, despois de unha serie de acordos que adoptamos e que finalmente foron aprobados polo Ministerio de Economía e Facenda con respecto á débeda que tiña acumulado o Concello, pois eso dá unhas posibilidades distintas ás que non tiñamos antes. Entón, tamén, en base a unha serie de gastos que había comprometidos ao inicio da legislatura, insuficientes, o que se fai é recolocar os saldos en partidas para poder seguir co funcionamento normal dos servicios. E depois, o principio básico é que con estas contas o que pretendemos e o que se vai a conseguir é cumprir ca disciplina presupuestaria que establece a legislación presupuestaria. En concreto, que a estabilidade presupuestaria se vai a superar en máis de 76.000 euros e a regla de gasto, porque o gasto vai ser en 4.498.000 euros, que é menor que os 4.506.000 euros que tiñamos como límite. É dicir, aquí o que damos un paso adiante no sentido de que, por exemplo, na liquidación do ano 2018 solamente se cumplía o criterio de estabilidade, pero non se cumplía a regra de gasto, que en este caso o incumprimento era de 444.000 euros. Ben, como a normativa, a Xunta de Galicia e o Estado Central e as leis correspondentes establecen que se debe cumprir estas dúas reglas, a regla de gasto e de estabilidade, pois nós en este presuposto xa o contemplamos así. Despois, tamén queríamos, creo que é unha ferramenta necesaria, un presuposto, lóxicamente, unha ferramenta inicial para calquer actividade dentro de calquer organización. En este caso, máis, sobre todo cando levábamos máis de 2 anos co presuposto de 2017 prorrogado. Entón, todo aquelo que tiña vixencia no 2017, pois, en base aos ingresos que había naquel ano e aos gastos que había naquel ano, pois, home, se foi prorrogando, eso limita e constriñe as actuacións de calquera administración ou de calquer organismo 2 anos despois, porque as realidades son distintas. Entonces, o que facemos con isto tamén é actualizarse á realidade. Como limos aquí, se anulan as distintas modificacións que houve no ano, porque este presuposto entra en vigor como se fose o 1 de xaneiro. Despois, o capítulo 1, que é o de gastos de persoal,
se incluye xa o compromiso adquirido na anterior legislatura con respecto á RPT, que é a Relación de Postos de Traballo da plantilla do personal, e no 3 e 9 se actualizan tanto as amortizacións e os intereses tras o acordo co Ministerio. É dicir, ahora este ano xa non vamos a ter que afrontar unha cuota de amortización de 1.600.000 e pico da débeda que tiñamos co Estado, nin tampouco vamos a ter que pagar os 125.000 euros co Estado, porque esos 125.000 euros no pleno de finales de outubro se acordou a instancias do Ministerio que se incluíra no aplazamento da débeda. É dicir, esos intereses, en vez de pagalos, o que se fixeron se acumularon á débeda e si, en vez de pagalos neste ano, vamos a pagar nos 20 anos seguintes. E despois hai un capítulo novo, o capítulo 5, que se incluye un 1% que é un fondo de contingencia para que é unha das exixencias que fixe o Ministerio para poder formalizar o acordo de aplazamento da débeda e de agrupación dos créditos. É un 1% que supoñen 65.431,11. É dicir, este é un diñeiro que tes que ter aí retenido para calquer incidencia e que, como non se vai a gastar, pois, ao final do ano vai ser un remanente e con esta cuantía pois, se vai a amortizar a parte do crédito que corresponde por 65.000 euros. Bueno, isto é unha obligación do Ministerio e si se contempla, se cumple con esa obligación. E despois, no capítulo de ingresos, señalar que a modificación máis importante é a de impostos directos, porque aquí xa se recolle o incremento do IBI que se produxo no ano 2018, que se aprobou no ano 2018, e que, lóxicamente, no presuposto de 2017 non estaba contemplado, e agora xa se contempla ese incremento que está no orden de 500.000 euros máis. Que isto é o que permite que o orzamento supere en 500.000 euros o orzamento inicial que había prorrogado. Bueno, estas son as líneas xerais. Non sei se queredes comentar algo en detalle ou alguna pregunta ou algo, me decides. Como na Comisión de Contas e Facendas están os meus compañeiros Jesús e Agustín, pois te dolle a palabra a Jesús e será ele o que comente este punto. Boas tardes, moitas gracias. Solamente unhas pequenas palabras. Como sabemos todos, este é un presupuesto prácticamente rematado, estamos a final de anos, era un presupuesto do anterior goberno. Pero hai algo moi importante que ven a cambiar a situación. Todos sabemos que en marzo nos chega unha comunicación do Ministerio donde nos abre as portas a mellorar prácticamente, a dar un alivio importantísimo ca deuda do Concello. E nos ven a dicir que en outubro abren a plataforma e que debemos tomar uns acordos que xa se tomaron e que nos ven a solucionar un pouco o tema económico. Como ben dicías, é un presupuesto que cumpla a estabilidade económica, as reglas de gasto, ven a recoller aí, digamos, as cifras da RPT, o convenio do centro de día, o convenio de xantar na casa, a normalización de facturación que hai aí, e tamén recoller obras que estaban aprobadas. Con eso nós non temos problema ningún. A nosa decisión vai ser abstenerse, solamente porque tamén hai algunhas partidas con decisión do novo goberno que nós xa non estivemos de acordo. Entón, seguimos nesa línea, como son as dedicacións exclusivas que nos parecen excesivas, que tamén se recolle unha partida aí para elas. Entón, non nos parece normal a cantidad de dedicacións exclusivas e, motivado por esa situación, vámonos a abstener. Gracias. Gracias. Moitas gracias. Bueno, con respecto ao orzamento, efectivamente, dúas cousas. Este orzamento é un orzamento que se elabora
por esta corporación en esta legislatura. Non se elaborou antes. Isto elaborouse agora, en novembro. E o elaboramos porque, o expliquei eu antes, porque hai que recoller unha serie de partidas que non estaban recollidas, o presuposto estaba prorrogado, e, ademais, con unha serie de medidas que iniciou esta corporación e que, polo tanto, esta corporación o que quere é habilitar o crédito necesario para poder leválas a cabo. Segundo, efectivamente, a convocatoria que sacara o Ministerio, a sacara, con respecto ao aprazamento da débeda, a sacara en marzo, en unha convocatoria que fixera o Goberno Central, o Goberno de Pedro Sánchez, que a fixo en marzo. Sin embargo, as negociacións que se tuvieron co Ministerio, ca Xunta de Galicia e ca Diputación, as fixen eu, personalmente, unha vez que fun alcalde. Esas negociacións non estaban feitas. Esas negociacións conduciron a que se fixera unhos plans de axuste, en concreto 2 plans de axuste, elaborados moi concienciudamente, e iso teño que agradecer aos servicios de intervención, que son os que correron co gran traballo que supuxo, que un gran esfuerzo persoal do equipo de intervención, coa colaboración tamén da Secretaría e de outros técnicos da Casa, pero ese se fixo en outubro. Entón, esos planes de axuste se fixeron tras as negociacións que mantivemos ca Diputación, ca Xunta e co Goberno Central. De feito, unha medida moi concreta que se pode ver é que neste ano, no Plan de Obras e Servicios, conocido como POS, ben chamado Plan Único, se contempla que a subvención que corresponde á Diputación se pode utilizar toda a subvención a gasto corrente. Eso foi unha medida adoptada pola Diputación para facilitar precisamente que os concellos, que ademais a condición é que aqueles concellos que teñan un límite de endeudamento que supere o 200% dos seus ingresos. Entonces, esa medida se adoptou agora pola Diputación. Polo tanto, sí, se abreu o prazo en marzo, pero sí, se conclueu, se fixeron os trámites, se fixeron os estudios, se fixeron os análisis e se fixeron os acordos, porque desde marzo non se fixera ningún acordo, non consta en ningún archivo neste Concello ningún acordo relacionado con esa convocatoria. Efectivamente, cando alguén convoca unha beca, como cando un ministerio convoca unha beca, non quere dicir que a beca a teñas. Para tela, teres que cumplir unha serie de trámites. Non se pode dicir eu teño unha beca porque a convocou o Ministerio, non. Habrá que cumplir unha serie de trámites, cando se cumplan os trámites, esa beca, pois, xa concederán ou non xa concederán. En este caso, tuvemos a suerte, e que teño que volver a insistir e repetir, e agradezco moitísimo ao Goberno Central, á Diputación e á Xunta de Galicia, a súa disposición todas as veces que chamei, estuve reunido con eles, todas as veces nas que me atenderon e foron moi conscientes da gran problema que tiña miño. E son, creo, moi receptivos en colaborar en paliar estas medidas. De feito, supoño que en canto consigamos, esperemos que en breve plazo consigamos o crédito dos 7 millóns que solicitamos para afrontar a débeda que temos ainda pendente cos expropiados, esperemos que tamén a Xunta, a Diputación e o Ministerio tamén cumplan ca súa palabra, cos seus compromisos de buscar unha maneira de aliviar esa situación tamén. Ese é o compromiso que temos por o de agora. Con respecto a outro punto que comentabas, decir que me parece moi ben, cada un evidentemente pode votar a favor ou en contra, eso lóxicamente é totalmente respetable, pero hai un argumento que me parece falaz e además é un argumento que non me gusta que se utilice da forma en que se está utilizando, porque a xente hai que dicirlle a verdade. Aquí dedicacións exclusivas hai dúas. O salario desas dedicacións exclusivas son 23.500 unha e 23.500 outra, ese é o salario bruto. Despois hai 3 dedicacións parciais. Non é o mesmo unha dedicación exclusiva que unha dedicación parcial. E se me queres decir que che parecen moi altas as dedicacións exclusivas, che vou decir que 23.500 é menos que 30.000 e menos que 40.000. Entón, ese argumento me parece un argumento falaz e me parece tendencioso, porque leva a equívocos ca xente. Leva a equívocos ca xente. E hai 3 dedicacións parciais que non me recordo agora, pero son moi inferiores, unha creo que é de 15.000, outra de 8.000 e outra de 11.000 euros. Con isto non quero dicir nin que sea moito nin que sea pouco, pero esa é a cantidade real, non as cantidades que a veces se dicen por aí, que son, desde logo, pódense comprobar na página web do Concello e además están os acordos, están en actas, na acta de Constitución de Organización do Pleno do 11 de xullo. Entonces, eu creo que está moi ben criticar, eu creo que está moi ben criticar, é moi recurrente o criticar os salarios, pero
hai que criticarlos dicindo a verdade. O coste salarial desta corporación con respecto aos salarios tanto de dedicacións exclusivas como de dedicacións parciais, insisto, é exactamente o mesmo, 300 e pico euros menos que o coste salarial que había na corporación anterior anualizado, estou falando anualizado, o coste anual. Porque na corporación anterior había dúas dedicacións exclusivas, unha de 38.000 euros e outra de 30.000 euros, máis o salario que había dunha persoa de confianza, que tamén é un salario que hai que ter en conta, que se gastaba aí uns 16.000 euros, máis ou menos. Sumando todo, o coste é exactamente o mesmo, xa digo, un pouco por debaixo o desta corporación. É moi fácil recurrir a ese argumento, pero sexamos honestos e sexamos precisos cos datos. Bueno, eu... Sí. Vamos a ver. Primer tema. Como dicía antes, chega unha comunicación en marzo aquí do Ministerio, comunícase a corporación, en aquel momento non se podía tomar ningún acordo en pleno, donde además viña a decir que en outubro se abría a plataforma e o Concello tendría que tomar unha serie de medidas en pleno como se tomou. Eso é o que hai, non se podía tomar outras medidas. Eso é o que hai que dicir. Con respecto ás dedicacións, mire, aquí hai 5 personas cobrando, que tampouco non hai por que enfadarse. Hai 5 personas cobrando, e cobran o que cobran, e públicamente está aí. Non hai ningún problema, nin se engaña a xente, nin se engaña a nadie. Está aí, son números que están aí. Vale, a nós parecenos excesivo, a usted parecelle normal, vale, pois é unha discusión entre dous grupos que cada un ten a súa posición. Ao final do ano veremos se hai diferencias económicas ou non. Non hai outro tema. Vamos a ver, Manolo, eso é o que hai. Non sei o que vai a facer ou non a Diputación nin a Xunta, pero o máis importante neste tema é o Ministerio. O Ministerio cumplimos con el en outubro, tomando esos acordos, e punto. Non hai outro tema. Vamos a ver. Mira, eu, evidentemente, xa decía, a discrepancia no discurso de cada un, do punto de vista de cada un, é natural. Ahora, insisto, non é o mismo 5 dedicacións exclusivas que 2 dedicacións exclusivas e 3 parciales. Non é o mismo. Pero, non é o mismo. Manolo, as cifras están aí, chámalle vale, parciales pero non é o ou mismo. dedicacións exclusivas. Non é o mismo. Non é o mismo. Non é o mismo. O que está claro é que 23.500 de dedicación exclusiva é menos que 30.000, é menos que 40.000. Eso tamén está claro. Segundo, eu recordo cando tomamos posesión da alcaldía, revisando un pouco a documentación e demais, unha das cuestións que vin é que efectivamente estaba a convocatoria do Ministerio en marzo. Bueno, xo sabíamos porque nós tamén estábamos na corporación naquele momento, pero unha das cuestións era básica e fundamental, era ter a liquidación do exercicio precedente feita. E non estaba feita. O plazo para fazer a liquidación do exercicio é o 28 de febreiro. E se fixo, ti o sabrás moi ben, porque estabas de alcalde en funcións e afirmache ti, o fixo despois das eleccións, entre as eleccións e toma de posesión. Bien, entonces que non se cumplía cos requisitos tal. Bueno, é igual. Eu creo que eso xa é unha cuestión que cada cual opine o que queira. Eu sí que teño que agradecer, e vos lo agradezco de verdad, vos lo dixen o día do pleno que tuvemos en outubro, de que votáramos por unanimidade o acordo de solicitarlle ao Ministerio o aplazamento e a agrupación das débedas. Eso vos lo agradezco, de verdad, porque é moi importante que nos temas tan importantes para miño, tan decisivos, que vayan con apoio unánime. Seguirei en esa práctica, é dicir, todo aquilo que vexamos que sea importante para miño, me gustaría contar co apoio de todos e, polo tanto, dentro das lóxicas discrepancias e tal, que vos aportedes aquilo que creades oportuno, sea crítico ou sea a favor. Agradezco a vosa posición, pero, insisto, as palabras teñen un significado, e cada cousa é o que é. Unha dedicación exclusiva, unha dedicación exclusiva, unha dedicación parcial, unha dedicación parcial.
non entremos a falar xa do traballo que se realiza nin nada, porque habría tamén moito que decir, pero mellor pasar página e vamos a tirar para diante. Temos agora un orzamento, deberíamos de aprobalo o antes posible, o trouxemos hoxe, sabedes que ten que estar a exposición pública durante 15 días hábiles, polo tanto, probablemente, si non hai ningún atranco nin ningún problema, o 23-24 de decembro entraría, despois de publicalo no Boletín da Provincia, vamos a intentar que salga mañán publicado xa no Boletín da Provincia, entonces o 23-24 entraría en vigor, e como falamos outro día en comisión, teremos aí un tute de aprobación de facturas e de... Agustín o coñece moi ben porque o fixo en outros anos, e teremos que impulsar, cerrar todas as facturas, porque o comentábamos outro día, non vou a dicir nombres de ningún proveedor, porque esta é unha sesión aberta, pero sabemos todos que nos cando chegamos había facturas de cuantías certamente elevadas, a min 10.000 euros, 13.000, 7.000, me parecen cuantías elevadas que estaban sin pagar, cando os servicios estaban feitos. Esas facturas queremos pagalas dentro do ano, non queremos que queden aí, porque son servicios prestados no ano, son servicios prestados ao Concello, estamos de acordo con eles, pero esos servicios non se poden pagar mentras non estean habilitadas as partidas. E, lóxicamente, intervención non che vai dicir que podes pagar a factura se non tes saldo presupuestario. Eso é lóxico. Entonces, esperemos que nos últimos días do ano, entre o 24 e 25 de decembro, ainda sendo unhas datas tan señaladas, que se poida facer toda esa carga masiva de facturas e de pagos e podamos cerrar o exercicio. E despois, o compromiso que eu quería adquirir era que no primer semestre do ano que ven xa ter un orzamento para o ano 2020 e a ver se temos tamén, como decía antes, a sorte, o acerto por parte do Ministerio de que nos conceda esos 7 millóns de préstamo e podamos tamén afrontar e zanjar xa esa débeda cos expropiados da expropiación. Bueno, sin máis, se nadie quere decir nada máis. Simplemente vou dicir unha cousa, que vamos ter o préstamo. Xa yo adelante. Ojalá. No, ojalá non, que vai ser así. Ojalá. Pois, bueno, sin máis vamos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? 4 abstencións. Bueno, pois, moitas gracias a todos. Pasamos ao terceiro punto. Proposta número 2019 G006/000-177, Agrupación para o Sostemento en Común do Posto de Tesourería, acordos que procedan. Bueno, este punto acabamos de ter agora, por eso antes estaba a porta pechada, unha comisión informativa onde estuvemos tratando este punto. O explico no pleno. Aquí o que se trata é que cando se aprobou o RPT fai un ano e pico, casi 2 anos, nesa relación de postos de traballo se habilitou ou se creou un puesto de tesorero municipal con carácter de habilitado nacional. Entonces, ese puesto, en principio, polo que vemos aquí de carga de traballo, non creemos que sexa necesario ocupar unha plaza de tesorero a tempo completo. Entón, falamos con outros concellos, falamos co Concello de Abegondo, falamos co Concello de Bergondo e falamos co Concello de Carral para intentar compartir esa plaza e que, lóxicamente, se reducira en 3/4 partes o custe, é dicir, que cada concello asumira a 1/4 parte do custe. Para nós é un alivio e, por outro lado, tamén ocupamos a plaza, pero compartida con outros concellos. Os outros concellos están de acordo, tuvemos unha reunión ca Dirección Xeral de Administración Local, ca Directora Xeral e máis ca na Xunta, e máis ca subdirectora, viron moi ben esta posibilidade, e entón agora o que estamos intentando axilizar os trámites administrativos antes de que esa praza se chegue a ocupar, porque como se sacou en convocatoria pública, pois ao mellor se pode ocupar. Entón, para evitar que esa praza se ocupe, entón estamos axilizando isto, os outros concellos están tamén tomando as medidas oportunas para levar un acordo conxunto xa, e hoxe creo que en Bergondo se celebraba un pleno ahora ás 8 da tarde, e nos celebrámoslo ahora, para aprobar inicialmente isto e xa ter algo oficial no que basarnos para enviar ao Ministerio para que paralice a convocatoria desa praza. E o de Carral e mañá. Bueno, entón, leo a proposta. Sí. No. A proposta, primeiro, bueno, a parte dispositiva, máis ou menos isto que acabo de explicar, é unha cuestión máis legal e xurídica.
Primeiro, sería iniciar o expediente para a creación dunha agrupación voluntaria intermunicipal co obxecto de soster en común o posto de tesoureiro dos concellos de Bergondo, Abegondo e Carral. Segundo, remitir este acordo aos concellos de Bergondo, Abegondo e Carral para os trámites de negociación para a agrupación das tesourerías dos 4 concellos. Terceiro, designar ao alcalde presidente don Manuel Vázquez Faraldo ou, na súa ausencia, a concelleira dona Emma González Álvarez como representante do Concello de Miño na Comisión Paritaria dos Concellos de Bergondo, Abegondo, Carral e Miño, para que se constitúa para entablar as negociacións tendentes á elaboración dos estatutos da agrupación e que estará formada por 4 membros, un por cada concello, asistidos polos secretarios e interventores dos respectivos concellos. Cuarto, que o borrador dos estatutos para o establecemento da posible agrupación sexan de partida os que se acompañan coa memoria xustificativa da alcaldía, texto proporcionado pola propia Dirección Xeral da Administración Local e que foi trasladado aos concellos de Bergondo, Abegondo e Carral para iniciar as negociacións. Quinto, dar traslado da presente resolución aos distintos servizos administrativos da corporación e dar conta ao pleno da corporación na primeira sesión que se celebre, en cumprimento do disposto no artigo 42 do Real Decreto 2508/86 de 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais. Bueno, sería isto. Os estatutos, como acabo de ler, foron facilitados pola propia Dirección Xeral de Administración Local, é un documento no que firmaremos aí os 4 alcaldes e, pois, con eso xa quedaría formalizado. Pero, bueno, todo isto requiere uns trámites administrativos, como decía, e para ser máis rápidos decidimos hoxe aprobar esta primeira fase inicial e xa mandar ao Ministerio. Bueno, non sei se queredes comentar algo. Emma, queres comentar algo? Bueno, pois entón, se queredes, votamos votos a favor por unanimidade. Bueno, pois, sin máis, se levanta a sesión. Moitas gracias a todos por asistir e nos veremos próximamente. E non sei se